A Deputación da Coruña celebrou a terceira edición dos Premios do Deporte, cos que pretende distinguir os mellores deportistas, clubs e entidades patrocinadoras da provincia. En total, houbo 15 premiados, entre os que destacan a atleta ribeirense Ana Peleteiro e o xogador do Hóckey Club Liceo César Carballeira, distinguidos como mellores deportistas da provincia polo xurado entre as máis de 60 candidaturas presentadas. Nas categorías sénior e promesa, as distincións foron para o noiés Manuel Paz e Dolores López na primeira, e Alexandre Malov Sasha e Olivia Parga na segunda. Houbo tamén espazo para os deportistas con diversidade funcional, coa distinción de Ana Varela e Damián Ramos. O Barbanza estivo tamén moi presente no premio a mellor entidade colaboradora ou patrocinadora, que recaeu sobre a empresa Congalsa pola súa aposta polo deporte base na comarca. Na categoría de adestradores, o premio foi para Rosa María García, do Club de Patinaxe Maxia, mentres que a mellor árbitro foi Dolores Rojas, primeira muller española xuíza internacional de marcha atlética. O premio a toda unha vida dedicada ao deporte distinguiu o labor de José Domingo Vía Gómez, fundador do Club de Piragüismo Ría de Betanzos. No que respecta ás entidades deportivas, o Club Halterofilia Coruña fixose co premio á promoción do deporte base, mentres que Crat, Sharks e Tuxeleiras comparten galardón ao fomento do deporte inclusivo. O premio ao mellor evento deportivo foi para o Pantín Classic, única proba da Liga Mundial de Surf que se celebra en España.